Que raro. Nunca vin tanta semellanza entre dúas persoas. Hola? Que está facendo Jackie Chun? Nada de saúdos. Vai comezalo. Pero como? Acaso non vai facerme unha entrevista? Pois o caso é que... Trae acá. Hola! Son Jackie Chun. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, Gracias. Toma.